A Universidade de Santiago de Compostela celebrou a festividade do seu patrón San Tomé de Aquino no campus de Lugo, presidida polo reitor Antonio López. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, asistiu canda o resto de autoridades á sesión académica que tradicionalmente a USC celebra en Lugo. Tras a apertura do acto que tivo lugar na Facultade de Ciencias, o catedrático Julio Seijas pronunciou a lección magistral sobre química sostible. O reitor puxo o peche á cerimonia cun discurso no que aludiu o recoñecemento do Campus Terra como campus de especialización, como unha oportunidade de futuro para incrementar o alumnado, potenciar e afianzar as estruturas de investigación.